nos vai ofrecer a continuación, pero antes deste acto quixéramos, de unha maneira moi breve, pois agasallar con un libro especial a un dos autores, tamén non só un dos autores, senón aproveitando que nesta antoloxía está Álvaro Cunqueiro, ofrecerles a distintas institucións de Bos Aires, a distintas colectividades galegas de Bos Aires, pois un exemplar desta magnífica antoloxía da nosa literatura que vai desde 1196 hasta o ano 1980. Este é unha antoloxía en galego e en inglés. Agora Víctor Freixanes falará brevemente deste libro que está editado precisamente por a Editorial Galaxia e por Edicións Xerais de Galicia, dúas editoriais dentro desa Asociación Galega de Editores, representada aquí por Gerasio, un compañeiro tamén no mundo editorial, e que evidentemente, bueno, pues, é lógico que nesta feira do libro de Bos Aires agasallemos precisamente o que iramos agasallar con este. Por tanto, xa sin máis preámbulos, vamos, que antes de dar paso á entrega deste libro, eu voulle decir a Víctor que nos diga dúas palabras precisamente sobre ele. Boas tardes, moitas gracias a todos e a todas pola presenza. Eu serei moi breve, porque o máis interesante vai vir despois na intervención de Cambio de Pazoi e o seu espectáculo. O libro naceu efectivamente como unha idea de dúas editoras, porque esas dúas editoras dispoñían dos dereitos de autor daqueles autores e autoras que forman parte do libro, para presentar unha mostra do que é a literatura galega universal. E a literatura galega universal dende o ano 1196, é dicir, século XII, cando empezan as cantigas medievais, as cantigas de amor, de amigo, as religiosas de Alfonso X, as cantigas de escarnio, a prosa medieval, a novela medieval, a crónica troiana, etc., ata os nosos días, prácticamente, ata a xeración de Ferrín, de Carlos Casares, a chamada xeración da nova narrativa, e aí, como decía moi ben o director xeral, están incluídos Castelao, están incluídos Neira Vilas, a quen homenaxeábamos estes días, está incluído Álvaro Cunqueiro. Non lo esperei, porque lo esperei estará no segundo volume que estamos preparando, que será incluso maior que este, para distribuir e que tenemos oportunidade de coñecer dentro de un par de anos, supongo. E aí estaremos xa os autores e as autoras dende 1980 para cá. Jonathan Dunn, que é un dos grandes especialistas na literatura galega no mundo, un representante deses autores e estudosos das universidades estranxeiras que estudan o galego, ele británico, casado cunha serbia, traductor de Vargas Llosa ao inglés, por exemplo, traductor de Lydia George ao inglés, traductor de Manolo Rivas ao inglés, e foi en quen depositamos a escolma e a organización de todo este material, que son 55 autores cos seus textos, escollidos por 55 críticos e profesores que escolleron os autores e os textos representativos dese período, ca intención, e aquí entra, hai que recoñecer que Edicións Xerais de Galicia e a Editorial Galaxia falaron ca Consellería de Cultura para poder distribuir o libro no mundo, porque os libros ou se distribuyen, e esta idea era que todas as universidades onde hai estudos galegos, onde hai estudos de hispanismo, onde hai estudos de lusofonía, todos os críticos literarios, axentes literarios, páxinas de crítica literaria polo mundo adiante, sobre todo no ámbito inglés, feiras do libro de Frankfurt, de Los Ángeles, de Guadalajara, de aquí, de Buenos Aires, de Bolonia, de o Salón do Libro de París, etc., poidan ter unha mostra do que é a literatura do noso país. Por iso escollimos facelo en inglés e en galego. O esforzo foi moi grande e a Xunta de Galicia colaborou e permite esta distribución en todas as universidades, como dixen antes, sociedades de estudios e demais. Simbólicamente o que queríamos hoxe era agasallar como un exemplar as institucións galegas aquí presentes, non só aquelas institucións de máis tradición, por exemplo, o Centro Galego, o Centro Galicia, a Federación de Sociedades Galegas,
galegas, etc., senón tamén, e aquí recollimos como algo simbólico, aquelas agrupacións de base encarnadas nos grupos de lectura do Tortoni ou encarnados nos grupos dos amigos e as amigas, máis amigas que amigos de Terzo da Fala, aí todos homens, pois como exemplo deste país que está vivo, e que está vivo a 9.000 ou 10.000 kilómetros de distancia da súa referencia, pero que os galegos somos así, temos unha nación española e para eso todos temos orgullosos. E con esa intención o que fixemos foi este libro en galego e en inglés e a segunda entrega que faremos. A mí me gustaría, como recordo para mí e para os compañeros de Edicións Xerais de Galicia que non poden estar hoxe connosco, pero que non o represento, e o representa tamén o noso compañeiro Xelasio Suárez, que é membro da directiva da Asociación Galega de Editores, a Asociación Galega de Editores presidida por Manuel Bragado, que tamén é director de Edicións Xerais de Galicia. Gustaríame que unha vez que entreguemos os libros e xa, pois que nos quedemos e nos faga Paula unha fotografía de recordo. Vale, moi ben. Bueno, pues entonces vamos nomeando para ir entregando rápidamente estos ejemplares que, pues, como decía Víctor, bueno, pues evidentemente vamos a ver das institucións de Bos Aires, do goberno da cidade. Non pode estar recibindo este libro a directora da Biblioteca Julio Cortázar, donde o ano pasado inauguramos a sección Rosalía de Castro nesa magnífica biblioteca. Non pode estar connosco tampouco a directora xeral do libro do goberno da cidade de Bos Aires, pero sí está, eu quero agradecerle moi especialmente a secretaria de Cultura do goberno da cidade de Bos Aires, Josefina Delgado, quen vai a recoller estes exemplares tamén no seu nome. Vai a recoller tamén este libro en nome de Carlos Cello. O presidente do Centro Galicia de Bos Aires, en nome del Manuel Pereteiro. Por favor, Manuel. O presidente da Fundación José María Vila vai a recollelo Carlos Proteiro. Chamamos aquí tamén a unha persoa especial que é o presidente da Federación da Asociación Galega, Paco López. O presidente da Unión de Asociacións Galegas da República Argentina, Adonis Pampín.
Coordinadora do grupo de lectores galegos en Bos Aires, que tamén tan boa labor fan nese café Tortoni, Débora Campos, nos gustaría que Celia Prado Romero, que é membro do Terzo da Fala, tamén. E agora lle toca o turno a Cecilia Escallao para a Biblioteca Galega de Bos Aires. Sí, bueno, claro que sí, por este lado unido, pero tamén ofrecerlo a María Cer